O Salón de Actos do Concello de Carballedo encheu xo ben respola noite no mitin do Partido Popular de cara aos comicios do 20 de decembro. O alcalde de Carballedo, Julio Llebra Pimentel, abriu a quenda de intervencións na que fixe unha defensa, entre outros aspectos, da Unidade de España e da política económica do Goberno Popular que tería reflotado de alguna maneira a situación de crise con respecto ao inicio da legislatura. Despois chegou a quenda do candidato ao Senado por esta provincia, Damaso López, que falou tamén de economía e atención social e fixo tamén unha defensa do traballo de Rajoy a fronte do goberno nunha legislatura de moitas dificultades. Por último, foi o conselleiro de Política Social da Xunta de Galicia, José Manuel Rey Varela, que falou para os veciños de Carballedo do proxecto dixo do que hoxe se coñece como España, das propostas do seu partido para que os cidadanos non perdan dereitos e do seu poder para decidir. A xenda dos populares continuaba e un xintres tamén enxantada onde o candidato ao Senado e presidente do PP provincial José Manuel Barreiro estivo acompañado do voceiro local dos populares Javier Rodríguez Medela e de Pedro Puifraga, voceiro do Grupo Parlamentario Popular. Maña martes achegaremos información deste acto. Dos da casa, obvio, de, de, de Susana, de Verónica, de, de Damas, que acaba de...